Sabíades que foron os romanos os que trouxeron a vida a Galicia? Temos a proba no lagar rupestre situado en Santa Lucía de Astariz, que data do século III despois de Cristo. Pero non foi ata a Idade Media, coa chegada dos mosteiros, cando a produción de viño se intensifica. Durante a Idade Media eran os mosteiros os donos dos terreos, pero a partir do século XV os señores laicos comezaron a introducirse ao ver que o viño era tan lucrativo. Estes arrendaban as terras aos labregos nun contrato chamado foro. Estes eran os que establecían as condicións de arrendamento. Este orixinal do século XVII establecía que debía darlle o labrego mínimo 3 cavas anuais e unha poda. Ao mesmo tempo deberían entregar ao prior unha cuarta parte da produción que eles mesmos deberían levar á súa adega.